postos a facer un pouco a presentación do que se nos encargou, pois, bueno, vimos que non era moi práctico facer dúas presentacións un pouco na cual, pois, os matices que íbamos ter, pois, eran un pouco diferentes. E, desde logo, deu-nos a razón o tempo, porque, en fin, tendo en conta que xa imaginábamos que isto se iba a alargar, lóxicamente, mellor que o fagamos un. E, postos a facelo un, e sendo coherentes co que falamos esta mañá, ca remuda xeracional e demais, evidentemente, pois cedemos logo a Brais e eu vou indo acostumando a sacarme do medio tamén, porque a remuda chegará. Bueno, pois nada, primeiro nada, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, agradecervos a vosa presencia aquí, non? Neste complicado horario, digamos, de venres tarde, despois de comer, conferencias que se alargan, etc. Así que darvos as gracias a todos. Tamén, sobre todo, a todos os docentes que teño aquí diante de min. É unha oportunidade moi grande poderme haber formado nesta escola, que esa formación dé lugar a que poida estar facendo unha charla. Tamén, en particular, a Benigno pola colaboración que fixemos aquí, e, como non, a Sociedade Galega de Pastos e Forraxes. En concreto, Eloi, falouse onte de que Eloi era unha persoa que, ademais de ser unha fonte de coñecemento, coñece prácticamente todo o mundo do sector agrogandeiro de Galicia. Entón, nada, despois desta serie de agradecementos, comezo, non? Para falar da Politécnica, pois, por sorte, podo estudar o mesmo grau que estudiaron meus pais, que tamén os teño aquí diante, entón puiden facer un pouco a comparativa, un pouquiño nos últimos 30 anos. Nos anos 90, na Politécnica había 125 persoas por titulación, e só había 2 graus, o da Enxeñería Técnica Agrícola e da Enxeñería Forestal, ademais de 2 segundos ciclos, que poderían ser, entendo, que veñen sendo ahora mesmo os másters. E no 2022, pois, temos 45 persoas por titulación e, aparentemente, unha formación moito máis personalizada para o alumno, e toda unha oferta de graus e de doble graus, másters, etc., que temos aí, non? Como estivemos falando durante todo o día de hoxe e o día de onte tamén, podemos estar de acordo que nos últimos 30 anos produciuse unha caída na demanda destas titulacións por parte do alumnado que chega a acceder á universidade. Por que se produce isto? Pois eu creo que, en primeiro lugar, o que levamos falando moito tempo, o descenso de poboación asentada no rural, e tamén por uns tópicos negativos cara ao rural e o vinculado a él, non? Porque, como falábamos agora mesmo, para unha persoa que a mellor o rural non lle interesa, ou pensa que unha persoa do rural mira o torpe ese traballando ou manchándose as mans para sacar o sector adiante, non lle interesa. Claro, é moito máis rendible plantar eucaliptos que a poñerse a traballar, non? Tamén me gustaría destacar unha cousa, que moitas veces eses tópicos negativos cara ao rural veñen do propio sector, que iso é moi triste. Entón, creo que a erradicación desas cousas sería un aspecto fundamental para que, polo menos, na Politécnica se seguira formando xente, e como primeira opción tamén, non? A enxeñería agrícola. Neste diapositivo, pois, amoso algunha serie de gráficos. No superior esquerdo, pois, vemos un gráfico que atopei do INE, onde vemos que a poboación rural total entre os anos 2011 a 2020 viuse reducida nun 7%, e que vai moi da man co que comentábamos de que, claro, se a xente marcha ao rural e ten terras, aspectos de sucesión e de herencias, pois temos aí un resumen das superficies totais entre os anos 85 e 2005, de Eduardo Corbella e de Rafa Arquecente, onde me gustaría destacar, bueno, os anos non son correspondentes, vale? Eso é entre 85 e 2005 e outro entre 2010 e 2020, pero gustaríame destacar xa non só a superficie agrícola que se perde e que é ganada polo arbolado productor, que sería onde se meterían os eucaliptos e outra serie de plantacións, senón tamén a superficie que gaña o chan improductivo, digamos, o que coñecemos particularmente como abandonado, e o que entendo tamén, por cousas que estou mirando, que gran parte do cardeo en Ourense tamén non son eucaliptos só, ardeu moito máis e moito máis mato, digamos, non?
As imaxes das patacas e do trigo tamén as puxen porque cando falamos da perda de superficie agrícola temos que dar conta de que gaña moita máis importancia cando podemos vivir sen viaxar ou sen ter unha serie de comodidades, pero sin comer non podemos vivir. E as fontes de produción de alimentos están no rural. Para poñervos un pouco un exemplo un pouco da casa, digamos, amoso vos dúas fotos da miña parroquia, do meu pobo de Tresliste, con 30 anos de diferencia, son tomadas no mesmo punto. No 1991 vemos terreo a pasto, e no 2021 vemos terreo eucaliptizado, digamos, non? Valoramos a comodidade, evidentemente. 30 anos de diferencia tamén. Na imaxe superior, meu pai no ano 1973, número 64 de inscritos en Láncara no mes de marzo, e na imaxe inferior, Brais, que son eu en setembro de 2004, o número 6 de inscritos no Concello de Láncara. Está claro, valoramos a comodidade e amamos as cidades. Despois deste pequena contextualización con exemplos personais tamén, volvamos á escola. A Politécnica, pois ben, a partir do 2012, como todas as universidades europeas, viuse obrigada a rexirse pola nova lei coñecida como Plan Bolonia, que moitos coñeceredes, non? A Lei Orgánica 4 de 2007, de 12 de abril, que foi un cambio legislativo moi relevante para todo o marco, para unha armonización dos sistemas educativos superiores no marco do espazo europeo, non? Novidades máis relevantes da Lei Orgánica... Bueno, perdón, que se me pasou a comentar. Cando hai cambios, ben sabedes que poden ser para peor, poden ser para mellor, e iso vai depender moito dos factores, é dicir, que a escola adaptara mellor os cambios ou se adaptara peor, ademais da legislación, tamén é moito de que é a escola, é dicir, a escola é miña, ou eu sinto a miña, é de todos os docentes que temos aquí, entón é traballo de todos. Novidades máis relevantes que vos poño aí, pois, bueno, traspasar a maior parte da carga de traballo do docente ao alumno, establecemento dun sistema internacional de créditos a CTS, a TCS. Antes os créditos só contemplaban o traballo do docente, é dicir, unhas horas expositivas ou prácticas de clase, e agora xa tamén se añaden, digamos, as horas de estudo persoal do alumno. O título de grau pasa de 3 a 4 anos lectivos, polo menos me dixeron, o dos 180 créditos a 240 non estou seguro, pero sí que houve un aumento. A importancia na digitalización, como todos os docentes sabedes, implantación de campos virtuais, etc., que para ter presenza na maioría das materias con clases interactivas e con traballo en ordenador, e tamén a presenza de inglés na medida posible, non? Aspectos positivos? Hainos, por suposto que os hai, e son ben deles. A unificación dos títulos de licenciados e diplomados en graduados, é dicir, agora mesmo, todos os que salimos das escolas, e xa non só desta, evidentemente, porque é un ámbito europeo, de toda a marca europea, perdón, somos graduados en nutrición, graduados en enxeñería agrícola. O selo Eureis, que entendo que é unha loita desta escola, é unha cousa que non ten evidentemente que ver coa lei, é que nos permite estar igualados a nivel xa non só no marco europeo, senón fora de Europa, con calquera enxeñeiro, e demostra que temos os coñecementos para competir con calquer tipo de graduado en enxeñería polo mundo adiante. Dase un aprendizaxe activo e unhas competencias transversais, máis formación e máis específica. Isto puxo en aspectos positivos, pero falaremos delo máis adiante. Evidentemente, unha reducción do número máximo de alumnos por aula é evidente que se podería ter unha relación máis personalizada profesor-alumno, que en moitos casos hai, non? Facilidades para profesores, como digo, na teoría, e tamén moitas facilidades para realizar intercambios entre universidades no marco europeo Erasmus, que eu penso que sí que se conseguiu, non? Porque o hai. Ben, aspectos negativos. Empezando forte, habendo menos alumnos, saímos menos formados. Explicareivolo a continuación, pero, bueno, tan só falando na casa, coa oportunidade que teño de conversar con meus pais, eu estou acabando a carreira e síntome menos formada, con menos coñecementos que eles. Despois explicarei motivos e cousiñas que pasan. Temos moita formación e moitos créditos dedicados á formación básica e optativa, e a veces olvidámonos un pouco da específica de toma de contacto co agro, é dicir, temos moi pouquiñas materias ou moi pouquiños lugares nos que poidamos aprender e con mellor, temos que pensar que con mellor hai xente que estudia enxeñería agrícola que nunca colleu un sacho. Temos moi poucos espazos, bueno, a asignatura do Benigno é un dos espazos, non, que temos, pero cousas tan esenciais, non temos ese espacio porque dedicamos moito tempo a unhas matemáticas, a unha física que son moi importantes, pero debemos plantearnos tamén que tipo de enxeñeiros queremos, de acordo?
O que dicía, falta máis práctica saída a campo. O do fomento para a realización das prácticas externas por parte do alumnado meto aquí porque a experiencia que vivín eu este pasado verán é que realmente a oferta que temos é inmensa, de acordo, é grande, e se hai calquera empresa que sexa o que chama ao alumno, pódense facer convenios, e a posibilidade existe, pero o que penso que falta é unha transmisión desde a escola, é un ánimo de que alguén nos diga facede prácticas, podedes sair a ter un primeiro contacto co mercado laboral en algo que vos guste, vale? E creo que falta. Tamén, falando un pouquiño deso e relacionando de que tal, temos que facer un traballo fin de grau, evidentemente. Eu estou en cuarto e a día de hoxe non recibimos ninguna charla informativa sobre o TFG, nin nada, non sei de quen é a responsabilidade, pero bueno, por deixalo aí. E por último, non menos importante, uns horarios demasiado variables e sobrecargados. Para os que non saibades, vimos dunha educación primaria, secundaria, obrigatorias, nas que temos un horario semanal, de acordo, na que o alumno pode estructurarse na súa cabeza que a asignatura ten un mércores ás 12 da mañá ou ás 5 da tarde, e chegamos aquí e temos unha folla de Excel que temos que ir revisando cada semana. Ese non sería o problema máis aparente. O problema chega cando hai moitas follas de Excel, porque chega un profesor e dice: é que isto non me cuadra ben, facemos un horario aparte. Xa tens que ter 2 follas de Excel abertas para andar mirando onde tens que ir. Necesítase máis homoxeneidade, non? Os máis prexudicados, unha das cousas máis importantes que me parece a min é, bueno, protección de datos, etc. Faga un pantallazo do campus dunha aula virtual de unha materia que cursei ou que estou cursando, leevos para os que non leades ben. La mayor parte, bueno, temos aí un bloque, la mayor parte de los temas no será presencial. Dadas las mínimas dificultades del contenido descriptivo, no parece necesaria una explicación del profesor a la profesora. Habrá un pequeño control en aula virtual sobre los temas no presenciales. É dicir, temos unha materia, como pon aí abaixo, na que se reduciron os créditos de 12 a 6 e unha duración anual a semestral. Que facemos? Adaptamos as materias aos alumnos evitando explicar cousas. A min, dende logo, pareceme surrealista. Despois, na marxe dereita superior, non é aquí, horario hasta diciembre. Importante que lo reviséis. Pois moi ben, a parte do horario que me facilita a escola, teño que abrir outro horario, e ao mellor hai máis profesores que me volven a poñer. E por último, e tamén non menos importante, na parte do medio, faleivos da digitalización, do importante que é saber adaptarse. Hoxe en día, todos coñecedes a inteligencia artificial, ChatGPT, Copilot, o que sexa. Eu penso que hai que saber adaptarse aos tempos, e se lle damos importancia á digitalización, aos campus virtuais, etc., penso que isto é importante, non? Temos aí, hacer todos os comodines en plazo e hacerlos vosotros, nada de inteligencia artificial e nada de reutilizarlo de sus compañeros. Hasta aquí entendible. Los comodines se evalúan e quedan anulados se hai dudas sobre a súa autoría. Hoxe en día pareceme polo menos un pouco non moi respetuoso xa empezar a falar dun aspecto tan subxectivo como se eres autor ou non dun documento ou dun traballo, non? É dicir, fala por si só a diapositiva. E, por outra banda, vamos dicir todo, non todos son aspectos negativos. Penso que teño aí ao mestre que me tivo no seu momento esta aula virtual. Temos a aula virtual dunha materia na que tamén se reducen os créditos de 12 a 6, duración anual semestral, e temos aí exercicio proposto. Vídeos explicativos do proceso. Podemos asegurar que neses vídeos aparece a cara do profesor explicando como facer o exercicio. Guía para a realización da 10ª práctica da materia. Vídeo con procedimentos a aplicar para facer a 10ª práctica da materia. Algúnas aclaracións para resolver os exercicios non tratados na clase, práctica 5. E aseguro-vos que as aclaracións eran válidas. É dicir, por este lado temos unha axuda activa ao alumnado para explicar os termos non tratados presencialmente. Entón, que queremos? Uns profesores que se ciñan ao que di a lei de traspasar a maior parte de carga de traballo do docente ao alumno, ou que queremos? Non sei, este tipo de cousas son as que che ferva o sangue a veces, non? Bueno, non deixar de comentarlo. E por seguir un pouquiño con isto, que ao mellor tampouco ten que ver ca escola directamente, pero sí, cantas materias co novo plan Bolonia saímos a ver o que podemos facer coa terra para traballar e aproveitala, cantas persoas nos falaron do que vale unha vaca, unha cousa que me parece totalmente esencial. Douvos unha pista de abaixo, ninguén, e da seguinte, comento-vos agora.
temos un extracto aí do meu expediente académico, entón en cuarto, o sea, teóricamente con estas materias teño finalizada a carreira, tapo as notas, non é outra cousa, é o DNI, para que datos persoais son un pouco innecesarios. E aí aparecen marcadas algunhas nas que tuve unha oportunidade xa, non en todas, de traballar a terra, pero polo menos sí de sair, ver unha árbore, ver unha terra, ver un tractor funcionando, así, Javier tamén. Entón, bueno, como ben vedes, nin se acercan á metade, non sei se son suficientes, non sei se non son suficientes, eu penso personalmente que non, que fai falta moito máis. Bueno, ademais destas materias, como tuve unha oportunidade de falar con Benigno, a materia de horticultura, que é dunha especialización que non é miña, e o manexo de pastos, que é do máster, son algunhas das outras nas que temos esa oportunidade, non? Repito, siguen sendo poucas. Entón, bueno, para ir resumindo, a Universidade proporciona-nos varias vías de acceso ao sector agrario. Puxen dúas, polo menos na nosa titulación son moitas máis, como todos sabedes. Pode ser un técnico da administración pública ou privado, ou vivir de transformar a terra en sustento para a sociedade, que é o que entendo que facemos en todas as experiencias que se presentaron por aquí, bueno, na gran maioría, polo menos. Entón, a pregunta é, por que hoxe en día hai tanta xente que escolle o lado esquerdo? Pois, evidentemente, porque pode haber enxeñeiros agrícolas perfectamente fora do ámbito rural. Como temos aquí nestes distintos gráficos que saquei do Consejo General de Enxeñeiros Técnicos Agrícolas de España de Lugo, pois, aproximadamente, temos, tendo en conta o número de egresados, digamos, de graduados que acaban a carreira, as universidades de España que teñen esta titulación, temos case 4 ofertas por persoa graduada. Non traballan a non queren, digamos. Entón, que pasa? Se todos estamos se toda a xente se vai por aquí, que pasa? Non hai oportunidades no medio rural? Evidentemente hai moitísimas. Mostro-vos dúas que tuve unha oportunidade de visitar no Congreso da Sociedade Española de Pastos. No lado esquerdo temos Granxa Casa da Fonte, foi unha das experiencias que se presentou onte. Se non me equivoco, Xosé é un graduado desta escola, é dicir, un enxeñeiro agrícola traballando no campo. E no outro lado temos a Gandería Palmeiro SC, que temos aí a Miguel e a Tamara, que falei con ela antes tamén. Miguel é un enxeñeiro agrícola que diseñou a súa propia nave. É dicir, non hai unha diferenciación, ou non debería haber unha diferenciación enxeñeiro-gandeiro. Un gandeiro pode ser perfectamente enxeñeiro e viceversa. E evidentemente, a nosa iniciativa familiar, onde temos 3 piares fundamentais, un agrícola, que serían a produción de mazá ecolóxica para sidra, tamén o vacún de carne para a Tenreira Galega Suprema, é unha versión, digamos, turística, onde temos un museo de maquinaria agrícola, onde intentamos transmitir á xente todo o amor polo campo que sentimos tanto eu como a miña familia, e tamén os coñecementos, non? De onde veñen as cousas. Entón, como vos dixen, estarémonos equivocando, quero dicir, e non é por criticar un modelo ou outro, senón que eu creo que hoxe en día se están inducindo moi poucos sistemas agronómicos para empezar a inducir máis ben agroindustrias. Agora mesmo, polo menos, estou contento de ver que non, porque creo que teño aquí 2 compañeiras que non é o caso, pero a maioría de compañeiros meus son xente que ten unha explotación ao mellor de leite, que ten moitas vacas e que seus pais fan diñeiro, entón, por que non vas a continuar con eso, non? Entón, moita da formación que se dá nesta escola vai enfocada hacia ese lado. Entón, volvendo un pouco a título da presentación, a Politécnica é unha vía de entrada ao sector agrogandeiro? Evidentemente, pero a que prezo? Temos que ir sempre a isto? Evidentemente ten consecuencias. Non me vou a meter a falar de ninguna das dúas, posto que non corresponde tampouco, pero bueno, sí que para non haber quitado un tempo de preguntas, gustaríame deixar a miña opinión subxectiva de todo o que se tratou aquí, polo menos dos lumes, e é que olvidamos un factor moi importante, que é que se lle pasa a unha persoa, porque polo menos polo que estuve lendo tamén e investigando, antes había un perfil de xente que prendía lume que tiña unha certa idade, a mellor xente de 30, 40 anos que podes considerar que ten certos intereses, non? Pero hoxe en día penso que se está empezando a introducir
xente que de moi pequena idade como a min que se dedica a aprender lumes. O importante, bueno, unha das cousas máis importantes é creo que a base, porque despois o outro son políticas, ou bueno, non me gustaría chamarlle políticas, pero sí que son políticas moi que a problemática reside en moitos conceptos que non se chegan a tratar. Que pasa pola cabeza dunha persoa cando prende lume ao chan, sabendo as consecuencias que vai ter? Deixo aí. Entón, penso que está aí Kiko, aproveitando que é amigo meu, ademais de enxeñeiro, labrego e investigador, pois utilicei unha frase súa. Voltemos ao rego. Por que o tradicional non pode ser igual de bon, ou por que todas as iniciativas que se estiveron mostrando aquí non poden estar á altura dunha granxa de leite? Pois na nosa casa de labranzas voltamos ao rego e seguimos facendo. Oportunidades desde logo que as hai. Deixo-vos aí unha diapositiva que tamén utilicei para o Congreso da Sociedade Española de Pastos, que vos invito a ler, onde temos esta finca, esta de aquí, este trianguliño pequeniño, de 550 metros cuadrados, que a produción que dá, ou que deu polo menos no ano 2023, foi superior a €1 metro cuadrado máis IVA, con unha semana de traballo ou menos ao ano. Penso que a importancia está en valorar estas oportunidades e traballalas coa formación que temos ou adquirimos desde a escola. Estou dicindo que é 100% necesario ter formación para facelas? Evidentemente, non. Todas as iniciativas que se presentaron aquí, oxalá houbese moitísimas máis, pero evidentemente se están apoiadas ou teñen a axuda de sociedades como esta, que teñan técnicos que poidan axudarlles a crecer, a medrar de algún xeito e a facer mellor as cousas, pois é moi importante aproveitalas. Comentouse aquí, non vou falar moito máis desto, dos animais bombero, pois ao mellor en Ourense, en todas as zonas que tal, se en vez de haber, non me acordo canto se dixo, unha gandeiría en Chandresa de Queixa só de pequenos rumiantes, houbera moitas máis, pois ao mellor non, pero ao mellor se teria reducido moito o impacto dos incendios. E xa para ir rematando, falouse do tema das políticas, dos plans de evacuación e de todo iso, pero claro, estámonos planteando que arde Chandrexa de Queixa, arde Monte de Ramo, arde Maceda. Claro, a quen lle vai importar iso, non? Se hai só unha persoa, se está o pobre Carlos que estuvo dentro dunha cabaña de 10 días, bueno, unha persoa, pero cando se acerquen ás grandes cidades, que tamén se comentou aquí, porque este pasado verán o lume estuvo realmente preto de Madrid, non? Realmente cando esteamos neste punto é máis severo, a xente non se vai dar conta e cambiar o paradigma de que se van a necesitar moitos máis técnicos, como creo que dixo Roberto, que axuden co seu coñecemento, e moitos gandeiros e gandeiras que sin ser técnicos teñan o coñecemento do terreo. Evidentemente creo que se responde por si só a pregunta. E xa para rematar, retos a curto prazo que eu vexo para a escola e para a sociedade en xeral: en primeiro lugar, seguir defendendo ou facelo máis o noso, é dicir, no momento que eu penso que estaba en primeiro ou preto de empezar segundo de carreira cando saliu a noticia esta de que íbamos ter que ir a estudiar a outras facultades ou ter clases semipresenciais. Temos aquí un valor importantísimo de xente, un grupo humano impresionante, como os docentes que me están vendo moitos máis. Por que? Por que ten que vir ninguén a dicirnos nada? Pois eu penso que ya tocar isto, que realmente se esta facultade en Lugo é porque Lugo é unha das provincias e das zonas máis productivas. Pois eu penso que defendelo ou facelo máis se cabe o noso. Despois tamén falouse aquí do pequeno gandeiro, non, de ter unha explotación a tempo parcial. Que feo, non, eso de falar de que eres pouco profesional por non dedicarte a ela as 24 horas do teu día. Que pasa? Que unha persoa que ten limpas as súas parcelas non fai o mesmo labor, nin é tan importante como alguén que lle dedica todo o seu tempo. Pois para iso, a palabra moi interesante que vos invito a usala ao máximo que poidades: cooperar. Dende 2014 a nosa Casa de Labranza está xestionada por 2 persoas que traballan tamén na administración pública. Miña nai no Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo e meu pai na oficina agraria de Viveiro, non?
estamos nun punto no que realmente non nos vai aportar absolutamente nada poñeros a discutir, nin criticar, nin decirlle a un gandeiro de mesmo dereito ca outro que, claro, como ti tes a explotación a tempo parcial, non eres profesional. Pareceme ridículo e mesmo insultante. Por eso estou expresando desa maneira. E por último, conseguir ou continuar formando xente que non ten vinculación co campo. Teño o privilexio de que creo que está ali Mónica, nós facémolo con un programa impulsado pola Deputación de Lugo, unha das súas impulsoras penso que foi Mónica, se non me equivoco, que se chama da Escola Granxa, e na que intentamos desde a xente máis pequena pois contarlles algo tan simple como que o leite non sae do cartón, o pan non aparece no supermercado, senón que ten que pasar por procesos como esas espigas de trigo que teño na man, e continuar a erradicar os tópicos negativos cara ao rural xa desde os máis pequenos. Chamoume moito a atención unha frase que dixo a compañeira da Escola de Pastores de Cataluña, de que lles chamaba a atención a xente do campo que en Barcelona, claro, que se alonxaban do suelo para vivir, que vivían en pisos. Pois efectivamente a xente que vive no medio rural non necesita eso e pode estar en contacto directo coa terra sin ter necesidade de irse ás cidades. E tamén penso que é unha maneira moi importante de intentar fixar poboación no rural, porque eu, cando tendo visitas de nenos no noso museo, cando son de certa idade, sempre intento dicirlles: eu estou estudando enxeñería agrícola, aos que vos guste o que vos estou contando aquí, podedes chegar perfectamente ao sitio onde estou eu e invito-vos a que o fagades. E hai moitos que se poñen contentos, sonríen, fan preguntas. É dicir, pareceme impresionante tamén esta maneira de conectar. Penso que é, digamos, unha maneira moi importante. Nada máis, está aquí chega a miña presentación, pero gustaríame rematar con unha imaxe miña. Bueno, invítovos a que busquedes a min e a Benigno nesa imaxe. Xa vos digo que estamos un pouco máis novos, pero bueno, douvos un momento, pero bueno, o Benigno está aquí con un pouco de anos menos e eu estou aquí tamén con uns cuantos anos menos. Así que na Fundación Eduardo Marreiros en Madrid nun encontro da Asociación Galega da Maquinaria Agrícola Clásica. Así que nada, moitas gracias pola vosa atención. Non teño moito máis que engadir ao que dixo Brais, e sobre todo quería que dixera el precisamente, era que mellor nos pode, eles son o produto que nos fabricamos aquí, temos que facer un moi bo produto e un bo produto que volva ao campo, podendo ser e volva ao campo en toda a súa extensión e basicamente en toda esa que perdemos fundamentalmente e basicamente debido tamén á perda de vamos a chamar, de orgullo, de saber, de ter ese orgullo polo campo, eso que nos comentaba Isabel onte, que en Bélxica é moi diferente daqui, que un gandeiro ou un agricultor en Bélxica, pois dixeches, creo que un empresario, non? É dicir, unha persona, un señor empresario, é dicir, unha persona que está orgullosa do que ten, e non algo que aquí, desgraciadamente, nos foron inculcando desde fai moito tempo, e naquele momento tiña a súa razón de ser, porque nosos pais, nosos avós, etcétera, pasaron as moi canutas, pero que non souberon nin eles, nin a sociedade, nin nós mismos, en cuanto a repensarnos o que nos decían, é que precisamente todo consistía en abandonar todo, non, consistía en transformalo, de ir adaptando aos tempos, etcétera. Con respecto ao que engadiu, que digo que non teño nada que engadir, eu tampouco, con respecto ao que expuxo, que non teño nada que engadir, pero que expuxo é desde o punto de vista formativo, vamos de chamar curricular, da EPS. Si teño algo máis que matizar e é desde ese outro punto de vista non curricular, do que nos aporta a escola, do que nos aporta a universidade, a volta ao campo, etcétera. Bueno, e iso concretamente, pois en primeiro lugar o feito de ser un lugar de encontro, de ser unha ágora onde por aquí pois teñen pasado pois actividades, conferencias, etcétera, que de alguna maneira pois inciden en eso. Bueno, un exemplo moi claro, moi grande, pois creo que o temos aquí, no que estamos vivindo estes días entre onte e hoxe. E aí, pois, teño que, bueno, poñerme na parte de profesor, non de parte da organización da Sociedade Galega de Pastos e Forraxes deste evento,
e agradecer, desde ese punto de vista, agradecer que precisamente tiveran esa gran intención ou ese desexo de que esta décima reunión do outono, que é precisamente un punto de inflexión, é unha data a celebrar, que se celebrará precisamente aquí na escola. E foi, seino, con esa intención, precisamente, de que este é un lugar onde se crea coñecemento, onde se reúne coñecemento, e que aquí facilitar que isto, precisamente, sexa o lugar non só de que algo, sino de transmitilo. Bueno, é que mellores exemplos podemos ter que esas forzas da natureza que nos saíron onte por aquí, non cito os nomes porque me poda esquecer de algún, pero por aí houve 3 homes fundamentalmente e unha muller que, desde logo, si con algún máis que tuveramos algo de difusión, desde logo que isto volvería a ser como o país de Asterix e Obelix, un pouco menos. E entón, pues, bueno, eso dan ganas de realmente facer estas cousas, de estar, de ser profesor da escola e de pensar que hai esperanza, non? En todas esas cousas. E, bueno, deso, desde logo, é cómplice, afortunadamente, a escola. Esas cousas, pois, entre outras cousas, facilítasenos que o fagamos ese tipo de actos por aquí, e iso pode ser como moi importante. É importante o feito da xente que tamén reunimos. Moita parte do alumnado pois é como Brais, xente que xa procede un pouco do tema, e esa xente pode facer moito, fai moito, aínda que sexa laboura moitas veces igual que a da xente que vos falei que actuou onte, hoxe por aquí, pois é laboura pouca a pouca, de pica palo, pero que é moi importante. Bueno, para estas cousas, claro, hai un factor que citou aquí precisamente determinante, é dicir, onte tiñan que estar aquí a parte da escola, polo menos os cursos superiores, terceira e cuarto, pero claro, temos ese outro problema do que el falou, dese horario tan apretado que temos durante por semanas e temos que andar co extra na mão, como el di, porque nin o profesor nin o alumno sabe exactamente o que ten esa hora, non o sabe de memoria. Antes sabíamos o martes tal e tal hora, non, agora non, tens que andar mirando, e se perdes un día deses, pum, alá vai o conto. Entón, ese é o problema, que nin siquiera isto que temos aquí, que é un luxo, pois podemos moitas veces ou poden asistir, porque saben que lles vai no expediente, no traballo. Bueno, e despois, bueno, hai un punto máis, e é o feito tamén que a propia escola, pois o que si chegan ofertas de traballo que se encarga de difundir, etc. É un modo de, desde logo, incorporar ao sector. A maior parte das veces estou seguro que é, digamos, para o sector agroindustrial que criticaba Brais, pero, bueno, a través dese sector tamén se pode entrar no outro. A cuestión é tomar contacto co campo, e sobre todo andar cos pés na terra. E no manexo do sacho, pois, supoño que co Benigno, desde logo, ninguén poderá dicir o contrario con respecto a mí, literalmente. Bueno, pois, en fin, se tendes algunha pregunta...